todas. O noso grupo vai a apoiar a proposta que plantexa o Partido Socialista, pero unha matización sobre algunhas cousas que se dixeron aquí. A primeira é que Arriesga non é unha política que loita contra a pobreza, porque as persoas que reciben Arriesga, por desgracia, non saen da pobreza. As cantidades de Arriesga son cantidades de pobreza. E, por tanto, nos creemos que a política de inclusión social ten que ir máis alá que unha Arriesga que é pura beneficencia e que non sirve na actualidade para sacar a estas persoas na situación na que se encontran. Non? Pero é verdade que para facer unha cartera de servicios de inclusión a caídas de ser dun país, primeiro hai que recoñecer a realidade dese país. E o problema deste goberno é que non recoñece a realidade deste país. O mesmo presidente nega a existencia de desnutrición e de pobreza infantil. Nun país onde un de cada 4 nenos está en situación de exclusión e de pobreza, non é de recibo que o goberno descoñezca esta realidade e mire cara a outro lado. É tanto así que en setembro do ano pasado a Consellería anunciou a elaboración dun plan para identificar a situación real dos nenos e nenas deste país ao respecto da pobreza. Seguimos esperando, ou non se fixo porque non hai intención de atallala, ou si se fixo, os resultados deixan en evidencia a política do Partido Popular que condena a miseria a decenas de miles de nenos e nenas deste país. Por eso, está claro que non é unha visión apocalíptica dos grupos de oposición, é a visión da realidade deste país. Unha visión onde as políticas de exclusión están pensadas simplemente para manter un grado de pobreza que lles permita utilizar aquilo da beneficencia. E nos queremos noutro modelo de cartera de servicios. Porque cal debe ser a cartera de servicios? Igual que fixeron coa lei de dependencia, que a cartera de servicios significa varias cuestións. A primeira, poñer en mans privadas a utilización destes servicios. E en outra, introducir novos elementos que dificultan o acceso a estes servicios. Vou dar un exemplo. Na cartera de servicios de inclusión se inclui un requisito que non existía toda agora, que é aquel de estar, por lo menos, durante 2 anos empadroado en Galicia para ter acceso a eses servicios. Que queren decir vostedes? Que agora, calquera persoa que queira, por exemplo, ter acceso a servicios de inclusión, se introduce unha cláusula como esta, estará fora se resulta que non leva 2 anos empadroado no mismo concello. Son realidades que existen neste país e que vostedes van a utilizar para reducir o número de persoas que van a dar cabida co cartera de servicios. E nós temos claro cal debe ser a solución e a política para tratar de paliar esta situación. A primeira é unha política de emprego, pero nós seguimos defendendo a necesidade dunha renda básica universal, sin condicións, personal, porque esa é a única forma de atender a realidade deste país. Calquera persoa, por o feito de ser persoa e residir neste país, necesita ter os seus mínimos garantizados. Con esa renda básica universal estaremos garantizando o acceso a aquelas cousas que son fundamentais e que dignifican a vida. Non podemos condenar a nosa xente a sobrevivir, temos que darlle unha vida de calidade. E cando se fala de servicios de inclusión, por que se obvian servicios tan fundamentais como o acceso á cultura? Por que se obvian servicios tan fundamentais como o acceso ao ocio? O que estamos dicindo a nosa xente que ten dificultades é que con moito terán sorte si poden comer de vez en cando, pero lle estamos quitando o acceso á cultura, o acceso ao ocio, incluso á vivenda. Cabe recordar que o actual goberno ten eliminado programas de axuda para a vivenda, tan importantes como o programa de eliminación da infravivenda no rural e no conxunto do país. Esas son as actitudes do Partido Popular. É tanto así que vostedes son capaces de deixar sin executar 2,5 millóns sin axudas de emerxencia. E que non son necesarios 2,5 millóns sin axudas de emerxencia. É tanto así que vostedes, desde que unha persona se dirixe no primeiro momento aos servicios sociais para calar a Arriesga, tardan como mínimo 9 meses en darte a Arriesga. Xa se comentou aquí, traía unha compañeira, María Carrera, na porta do Concello de Vilagarcía de Arousa, porque o Partido Popular che impide un local adecuado para hacer esa folga de fame, reivindicando que xa se dicen as axudas de emerxencia e as accesos a Arriesga. Porque unha persoa que ten unha situación tremenda e se toma Arriesga non pode esperar 9 meses a que se faga o primeiro pago. Non só iso é inaceptable, é que ademais, se ten a posibilidad de adquirir unha axuda de emerxencia para paliar ese período, resulta que esa axuda de emerxencia tamén tarda 3 meses. Por tanto, estamos dicindo a xente que durante os 3 primeiros meses terá que vivir do que poida, terá que, por tanto, acudir aos colectores e ser multado polo Concello da Coruña do Partido Popular por acudir aos colectores. Esa é a realidade deste país que vostedes non queren ver. E frente a esta cal é a situación? Bueno, pois nos plantexamos que é necesario poñer encima da mesa orzamento suficiente para paliar esta situación. A proposta do Partido Socialista plantexa unha cantidad de 55 millóns de euros. Nos creemos que é insuficiente, pero
veces más importante que el que pongo encima de la mesa o Partido Popular. No solo porque el que pongo Partido Popular es suficiente, sino que además no me ejecuta y cuando tengo que incrementar la quita de otras partidas de atención social. Por lo tanto, un Partido Popular es un partido que fomenta pobreza y que convive bien con pobreza, porque cree que ese mecanismo de justicia que no podemos compartir. Nos queremos acabar con pobreza porque una injusticia provocada por gobiernos como los de ustedes, que miran para otro lado ante esta situación.